ten papapatoria. Ainda non metestes a cabeceira do amor, non? Non, ainda non toca, Dixeches que isto todo vai todo no seu sitio, Hai que famos agardar. caso a todo. E imos agardar un pouco máis, porque agora imos coñecer unha historia de amor, pero non a historia de David Zamor. Sin corazóns. Bueno, hai corazóns, pero non agromando, Chan. Aquí con nós sempre agroma, mira, que A ver, que agrome el corazón, sabes? A ver si que agrome. Veña, porque imos coñecer a historia de amor entre Flor e Luís, pero ademais de ser unha historia de amor polo mar tamén, que levan máis de 20 anos xuntos na casa e tamén traballando con mariñeiros. Ai, eu quero coñecelos. Traballando para coñecer a Mariflor e Luís, dade un forte aplauso a eles. Aí están, agardando. Que tal, como estades? Moi boa tarde. Ben, boa tarde. Dale que me cruzo por aquí. Pois demostrando o amor aí, rezando xuntos como rezan os enamorados, non? Aí collidos da man. Sempre Xuntos. Canto tempo xuntos xa? 33 anos. 33 anos. E ademais, comenzastes a sair un 14 de febreiro, pero en abril xa estabades vivindo xuntos. O 17 de abril. Como se toma esa decisión? Saliu así. A nosa vida foi un... Como che vou dicir? Un frechazo. Un frechazo. Claro, porque vamos a falar, levan 20 anos traballando xuntos no mar, pero antes houve moitas cousas, moitas vivenzas, porque vos conocestes en Canarias. Sí. Que facíades en Canarias? Marchín a traballar para un hotel alá. Eu marchín en outubro do 91 e el veu o 1º de enero do 92. O día 2 de enero conocémonos. Chejar en Cher. 14 de febreiro empezamos a salir, 17 de abril fomos a vivir xuntos, hasta o día de hoxe. E Flor, que che gustou de Luís? A risa. A risa? Él sempre se está rindo. A simpatía? Sempre se está rindo. O intento. E a ti, Luís, que che gustou de Flor? Que era unha muller de altura, porque a diferencia... Sí. Canto mide Flor? Ahora mido menos porque vou encollendo, pero midín a un 78. E canto mide Luís? É un 68. Nesa relación de amor que sempre é un contrapicado, sempre é mirar con admiración para arriba, que é o que che gustaba de Flor? O que che gusta? Que é o que che conquistou? O que che conquistou? Pois a súa mirada, a súa maneira de ser. Como é ela? É moi grande. É moi grande, en todos os sentidos, non? É moi grande. É xenerosa, é boa. Sí, ten un corazón enorme. Estamos a ver fotografías, fotos entendo que dos preciosas. primeiros momentos, Sí, Canarias, ese sí. fotos bonitas, cheas de amor, e estamos vendo ese é Luís con o pequeno, non? Ese é o meu maior. Ese é o noso maior. Claro, Era pero... meu solo, porque eu veño de outra relación anterior, tiña ese neno. E esta foi unha das cousas que tamén máis che gustou de Luís, foi a relación en un primeiro momento Foi co teu fillo, non? impresionante, impresionante. Porque ti casaches moi Eu nova. casín con 16 anos. Con 16 aniños. Ti veches Tuven o ao teu meu fillo con 18 e separeime con 20. con 20. Eh, Claro, non tivo que ser a vida nada doada. No. Eu traballo desde moi noviña. Desde moi noviña traballei no mar sempre. Pero bueno. E sempre tiveches unha relación de amor co mar, realmente, Sí, non? Escapabas o da mar- escola para ver o mar. Sí. O mar, para min, foi a miña vida. Eu salíamos ao recreo, como o colegio estaba ao lado do mar, eu escapaba no recreo, cruzaba as leiras, escapaba Para para ver o ir mar. a apañar as ameixas. E dis que levas traballado moito durante toda a vida, que comezache moi noviña no mar. Sí. Con que anos comezache? Pois con 13. Mariscando. Sí, pero con 9 xa janín, antes non tiña 9 aínda, janín para comprar os libros de cuarto curso. E con quen ías mariscar? Sola, despois xa... Soa? Escapaba. Sí, pero porque miña nai Non sabía. xa sabía mariscar, elas iban por un lado, cando Claro. elas escapaban, elas iban e eu escapaba por outro lado. Así que sí que chega un momento que decides embarcar co teu pai. Sí. Facías así, que fotografía te chamou a atención? A donde collemos as ameixas, esa é a nosa embarcación. Porque ides, facedes marisqueo a flote. Sí. Un traballo moi Eu duro. primeiro ese. empecín con marisqueo a pé. Podes preguntar a Adrián. Adrián estuvo nesa estuvo embarcación. a bordo desa lancha. E ides entón, Flor, Luís e o pai de Flor. No, meu pai, sí, daquela sí, Daquela. cando empecín eu. Para ir a flote, vale? E como era ir no barco co teu sogro? Ben, o sea, Sen problema. todo é acoplarse. A ver, eu non había ido ao mar. Eu foi Ese que cando vin aprendeu solo con el. de Canarias,
eu non sabía o que era o mar. Non sabías? Non, empecé a andar con él e tal, e depois cando xubilou, eu seguín, e bueno, acomodaste a todo. Aparte, eu collenlle moito gusto ao mar. O mar non hai que terlle medo, hai que terlle respeto, pero dache moitas alegrías. Moita liberdade, entendo tamén, non? De que facer dentro do que cabe o que un quere cando un quere. Sí. Moitos choros, temos chorado moito. Por que? Por Rusas. poucas capturas, por... Temos pasado moi mal no mar. Sustos moi grandes. El tuvo 2 sustos moi grandes. Non tuvo que volver a aprender a andar. Chocaran cunha planeadora contra unha batea. Doutra vez foise ao fondo co sexto da batea. Claro, historias moi duras, Flor. Pero traballar xuntos non sempre é doado, non? Cando es parella. Para nós sempre Para vos sí? Sí. Nos traballamos xuntos no hotel. Quizás cando máis chocábamos era cando ela collía abaixo ou había temporadas que malas no mar, entón íbame pa o yeso. Antes traballaba no yeso. Ele era yesista, el non era mariñeiro. E aí chocábamos máis na casa, derrábamos máis. Ou seja, cando non estabades compartindo ese traballo. Sí. Que curioso. Porque o curioso tamén é que traballades 3 na embarcación. Traballas con tua parella e con teu sogro, Luís. Traballamos, e despois cando ele xubilou, veo o rapaz, eu vería un par de anos, estuvo traballando o noso pequeno. Bueno, tamén anduvo o maior, anduvo así unha temporadiña tamén conmigo. E, bueno, ahora ando solo. E a eles gustalles o mar, os vosos fillos? O mar, como a nós, no. Eles teñen relación co mar, pero teñen outros traballos fora daqui. E vos preguntan, cal é o voso segredo para querer estar todo o tempo xuntos? Non é a primeira vez que non lo preguntan. Penso que a convivencia, pues, saben como somos, a nosa maneira de estar e tal, e entonces teño unha envidia sana como tal, non? E quizáis busquen un poquinho eso nunha relación tamén. Claro, seguro que o queren, seguro que o envexan. Que non o vai querer? Emocionábase Flor ao ver unha fotografía. Ese era o pequeno, o que aparecía traballando no barco. Sí, ese era o pequeno. Porque tedes un fillo, bueno, como un fillo, tedes o maior e despois este pequeno. Sí. Pois, Flor, Luís, temos unha sorpresiña para vos. Quen anda aí? Hola, boa tarde. Hola. Oh, quen é? Hola, meu fillo, xa estades na casa. Sí, cheguei ben, como podes ver. Quen é? O fillo pequeno? Ese o pequeno, sí. Que se chama Xian. Sí. Que tal, Xian? Moi ben. Vaya parella de pais que tes, todo o tempo xunto, queren estar xuntos, non queren separarse, que envexa. Sí, desde logo. O sea, son unha maravilla. Xian, acaba de decir... Claro, os teus pais acaban de decir, xa chegastes ben. A onde chegastes? A Santander. Porque el traballa en Santander. Claro, e agora vedes dos menos. Sí, claro, veu uns días, viñeron a buscar o coche e xa se foi hoxe. Ese miña nora tamén. Que lles queres dicir aos teus pais, Xian? Eu? Sí, que che gustaría dicirlles, aproveitando que estés aquí na televisión e que ninguén nos escoita? É que ninguén nos escoita. Non vou dicir nada que non lles diga a cara a menudo, creo. Son unha persona moi aberta cos meus sentimentos e eu non podía ter uns pais mellores. Sei que a veces eles se preguntan se podían haber feito máis ou se me deron o suficiente e demais. E se fai falta que eu diga diante da televisión, digo, teño uns pais que me deron todo na vida. Miña nai é unha muller traballadora como ela sola, e o meu pai ten un sentido do humor único que me esculpiu dunha maneira ou outra entre os dous. Saquín o mellor de cada un, tamén o peor que para o corazoncillo deles, pero non podía estar máis orgulloso e contento de formar parte desta familia. Que bonito. Por favor, que bonito que vos dixe Xian, Gracias, mamá. Que ademais, non sei se me engano ou non, pero vai estar de aniversario este xoves, non? Xoves cumple 28 anos. 28 anos?
Que asco, que xuventude. Claro, neste caso non ides poder estar xuntos, non? No. Tardaremos aínda un pouco en estar xuntos outra vez. Non sei se queres decir algo, pero é difícil superar a mensaxe de amor que deu o vosso fillo Xian. Quéroche moito, cariño. Queremosche moito. Eu a vos. Eres criminal. Moitísimas grazas, Xian. Un bico dende aquí, dende o plató do Quen Anda Aí. Grazas pola túa chamada. Quero da sorpresa. Vaya todo ben. Eu vos. E nos a ti, meu niño. Chao, cariño. Vaya pillo, Temos uns fillos maravillosos. Nunca nos deron a queixa nada. Eles estudian o que quixeron, eles son o que quixeron ser, con o apoio no que pudemos apoyalos. Sempre. E aí está. Tamén non mamaron o mar, Que se quere decir o mar hai que empezar por abaixo. O esforzo. Sí. Nunca lle demos todo feito. No. Tuveron que ganalo, ver o que é loitar ca vida, traballar ca vida, para que sepan o que é ganar un peso, para que sepan o que é ganar unha amistad, para que sepan o que é a vida en xeral. Pois tiveron os mellores estudos posibles, que son un bo exemplo, o mellor exemplo. Moitas grazas por compartir a vosa historia. Moitas gracias a vos. Gracias a vos. Un aplauso fortísimo. Maravilla, estar na compañía de Luis e Flor, que familia tan maravillosa. Ben, agora imos con o noso compañeiro,